Espero que vos guste. Ai, hola. Bueno, hola, benvidos, benvidas. Moitas gracias por estar aquí. A verdad que non sei ata que punto vos pode interesar aos usuarios de TikTok pasar menos tempo en TikTok. Non sei se é algo que a vos como rapaces os preocupa agora ou non. Entendo que aos vosos pais e as vosas mamás seguro. Pero agora falaremos un pouco de tempo de uso. Vamos a intentar facelo o obradoiro, que agora mesmo pois é un rollo, ¿no? Porque que me vai... Non quero utilizar internet mellor, a min cando me contaban tampouco me apetecía, pero bueno, vamos a intentar facer isto de xeito que vos sirva. De feito, en principio, iba a ser un taller como máis de activismo e como levar como protesta social, o sea, como facer que os mensaxes sociales, os mensaxes políticos cheguen á xente, pero pensei, mira, realmente igual a vos non vos interesa. E realmente o que nos interesa é pasar de estar crónicamente online a estar radicalmente online. É dicir, como podemos facer que en vez de que sexa algo como casi de enfermidade e casi crónico, sexa algo que polo menos nos sirva a nosotros, ¿no? Entón, polo menos... Eu me presento, eu son Marina, non sei se sabedes o que é facer creación de conteúdo político ou estrategia política. Básicamente, nós o que facemos... Para que fagades unha idea, nós somos o estudio que consolidou o término perro Sánchez. Vale? Todo eso se fai desde... Todo eso, desgraciadamente, ou a xente non o sabe, se fai desde despachos e se fai desde xente que coñecemos como funcionan as redes sociais e como podemos utilizar os términos para que chegue a conversación onde queremos que chegue. Eso, sí, rapaces e rapazas, eso é un traballo. Que é un traballo bastante guai. Entón, básicamente, nós o que nos dedicamos é a estudiar como funciona internet hoxe, porque, a ver, falando agora con vos, vai parecer que eu son unha carca, eu non teño nin 30 anos, dende que parece que con 30 anos xa son unha vella, pero non nos levamos tanto tempo e o internet que eu coñecín non ten por que ser o internet que vos coñecistes, vale? Entón, no meu internet, o internet que eu coñecía, pois había un clima digital máis ou menos lindo, podías incluso, como vamos a decir, personalizar tu canal de YouTube, cambiarle el color, cambiar as letras. Era unha cosa que se parecía moitísimo máis a Minecraft, de código, que o que é agora, que basicamente son plataformas que son diseñadas e tú camiñas polos camiños, o sea, vas andando polos panels que te deixan, ¿no? Pero antes, os blogs e incluso Meta, o sea, as plataformas que agora son de Meta eran personalizables e eran distintas. Sin embargo, agora pasamos un clima digital pois máis lindo, pois natural, creativo, onde a xente compartía ese café que se tomaba con ánimo de compartir o café que se tomaba e xa está, a unha sensación como un pouco de derrota, ¿no? A estar mirando, vídeos, os mismos chistes, diferentes creadores de contenido repetindo, ¿no? Todo o que funciona, pasamos de... a nivel de linguaxe, como que parece que o que funciona en internet é o que ten moitas visitas e non necesariamente o que me interesa, o que chega, o que me fai gracia, o sea, que o concepto de funcionar sirve moito ao algoritmo e aos anunciantes, que agora falaremos deso, que máis que nos funcione a nós, pois como creadoras ou como consumidoras ou como usuarias, ¿no? Pois que moitas veces nada do que ves te funciona a ti para absolutamente nada. Entón, hai un cambio de linguaxe e como que asumimos unha linguaxe case de anunciantes que un pouco o curso que vamos a facer é para que aprendamos a cambiar e aprendamos a pensar máis alá das lóxicas de algoritmo, que as temos tan metidas que ás veces nos olvidamos. E non sei vos pasa, igual agora vos non, pero non sei se cando levades un bo rapto no teléfono non vos dá a sensación de que estades como fatigadas, que non sabedes canto tempo levades aí, que exactamente o que vistes, se de repente pasades 10 minutos mirando ou 15 ou media hora, que lle pasa a todo o mundo, se tes que recalcular e contarlle a alguén o que viches, seríades capaces de todo. Claro, quero dicir, acabas fatigado e acabas vendo como que en ve os anuncios pasar e claro, ao final, eso acaba bloqueándote creativamente porque non absorbes o que ves, co cal non sabes traballar con elo e acabas vendo como que internet o que ves é unha cousa como gris, homoxénea, as mesmas cousas, as mesmas xentes, os mesmos peinados, as mesmas roupas, as mesmas referencias, os mesmos tonos, os mesmos ganchos, é todo un pouco o mismo, ¿no? E, basicamente, eso, esta é a parte como máis coñazo da presentación, vale, despois pasamos á parte máis divertida. Nos últimos 10 anos, pois, basicamente, o primeiro é que hai 10 anos, que vos, pois, teríades nacido, pero non tanto, Stories non existía. O sea, agora é imposible que me imaginase unha rede social que non teña Stories. Vos pasa, coñecedes algunha, pasades en algunha, vale. Pois antes os Stories é unha cousa de Snapchat e solo de Snapchat.
A xente que non quería stories estaba en Instagram, pero non pasa nada. Como funciona, a xente de Meta xa cho mete e te obliga a pasalo. E o feed era cronolóxico en Twitter, TikTok, TikTok Shop non existía, Zona Gemelos. Olvídate. Entón, como pasábamos o tempo en liña en 2016 ou como pasamos o tempo en liña en 2026 e canto tempo nos rouban, estas dúas funcionalidades é unha diferencia abismal, vale? E isto agora vos non o veredes, pero pasarán en outras redes sociales que terán outras funcionalidades que acabarán indo a TikTok. Por exemplo, TikTok Shop é unha funcionalidade nova que realmente sirve para que pasedes máis tempo e gastedes máis cartos. Hai moita xente pensando, moita xente moi lista, e a xente máis lista do planeta está pensando como poden facer para que vos estedes máis tempo aí e gastedes máis pasta ali. Sona feo, pero é a verdad. Entón temos que saber como funciona para saber como podemos facer para que non nos zafen, para que non nos hablen de todo. Algo nos hablarán, pero de todo non. Despois, en este revoltijo dos últimos 10 anos no que cada vez nos mostramos máis e máis e máis e parece que utilizar as redes sociales de maneira, vamos a decir, de ser espabilado en redes sociales implica poder facer unha carreira de redes sociales, porque, por exemplo, a primeira xente que empezou a facer blogs e YouTube e tal non pensaba que era unha carreira, non pensaba que se podía gañar cartos diso. Eu, cando empecé a facer podcast, non pensaba que se podía gañar cartos diso, e aos 3, 4, 5, 6 anos, de repente, un momento, si eres listo, dá dinero. Entón, todo o mundo empezou como a producirse e todo o mundo empezou a facerse como unha marca personal que non ten que ser como necesariamente moi específica, pero a tía que vai de blogger e a que vai de blogger, a que lle gusta a moda, notase que lle gusta a moda, as que vamos de listillas, pois notase nos que nos mola ir de listillas e ler libros. Entón, ao final, como te comunicas ou como te percibes a ti mismo a día de hoxe acaba estando mediado polo que funciona ou non funciona en redes sociales. É dicir, o algoritmo non só nos tira o que queremos, sino que tamén nos modifica como nos percibimos a nos mesmos. Porque tú, por exemplo, entras en calqueira rede social e tes un checklist, non? En plan, eu son isto ou isto outro. Entón, cando ese checklist é constante, acabas por non ser capaz de pensarte fora desas lóxicas. Pois, hombre-mujer, por exemplo, non? Pero ou os intereses, entretenimiento, moda, tal. Ao final, cando tú só tes esas categorías do que funciona, acabas por percibirte dentro desas categorías e modifica como tú te ves. Entendedes o que estou dicindo, máis ou menos? Entón, nese momento no que deixamos de ser xente que disfruta das redes sociales e todos estamos intentando facer marca e todos estamos intentando facer unha especie de carreira ou unha especie de imaxe personal atractiva, pois xa deixamos de funcionar, vamos a decir, dun xeito lindo e empezamos a facer unha especie de carreira de a ver quen pode sacar máis capital, tanto económico como social, que se me perciba mellor e que se me perciba molar, porque molar tamén é un capital. E empezamos todos a xogar esa carreira de ratas sin darnos de conta, non? E despois, con todas estas dúas cousas, temos un problema gordo de atención. Atención no sentido de que como vamos a pensar en arranxar o noso barrio ou como vamos a pensar en arranxar algunha cousa como que require un pouco máis de complexidade entre tanto estímulo, porque estamos que me venden un pantalón de Zara e de repente vexo un bombardeo en Gaza e de repente vexo unha movida de Trump, todo coa mesma urxencia e todo coa mesma importancia na mesma pantalla. Non hai como unha xerarquía. Entón, cando temos tanto estímulo tan forte e de xeito como constante, é casi imposible pararse un ratiño a pensar, xerarquizar que require da miña atención hoxe e que podo facer eu hoxe aquí, non? Entón, con esta... E ainda por riba estamos centrados en molar e ainda por riba nos están quitando un tempo que flipas. Entón, eso máis ou menos para min é o que define como funciona internet agora. Non sei se empatizades un pouco co que vos estou contando, sobre todo a xente que leva máis tempo en internet. Pero bueno, para poder entender por que pasa isto, porque ao final nos últimos 10 anos cambiou moito o conto, é preciso entender que é internet. Por favor, propuestas. O sea, si teríades que definir esa cousa da que pasades un montón de tempo, sabedes definila, sabedes o que é internet? No. Mira, temos unha man por aí. Alguén ten un micro?
Aí está. Eu diría que son unha rede de páxinas interconectadas polas que podes navegar. Como, perdón, que non te entendo ben? Eu diría que é unha rede de páxinas interconectadas polas que podes navegar. Claro, é as páxinas web que tú ves, non? Sí. É a túa proposta. Bueno, internet é un pouco máis amplio que eso, quizá, porque coñecedes o tema da deep web e todo eso, non? Mais ou menos. Entón, xa é algo máis amplio que las páginas web por las que yo puedo navegar, porque non pode navegar todo el mundo e hai unha parte que está enterrada. Máis propostas. Algo máis? Sabedes un pouco como funciona e sabedes como chega internet aquí? Pola definición técnica, sería como un protocolo polo que ordenadores pónense comunicar na esencia. A ver, básicamente, como internet é un conxunto de cables gordísimos de tecnoloxía gordísima, é unha rede tecnolóxica que viaxa alrededor de todo o mundo e que depende de moi pouquiñas persoas. O sea, internet non é só a infraestructura que o... O sea, internet non é unha nube. Internet é unha infraestructura tecnolóxica que soporta un almacenamento de datos e ese almacenamento de datos é o que vemos nosotros. E iso é algo físico e iso é algo que se pode controlar. Entón, no momento no que se pode controlar, esta rede informática foi mutando dun aspecto máis rudimentario, pois máis comunal e creativo, porque no seu momento non se veía como algo que podía dar tantos cartos como dá agora, entón era un espacio como quizá a que a xente lle prestaba menos atención, entón podías programar as cores e todo isto, e despois, lonxe de ser aquel lugar de discusión, comunidade de descubrir, agora é un espacio, sobre todo, hiperpublicitario e violento para moitas de nós. Entón, isto, por que pasa? Sabedes quen é o dono ou quen son os donos de internet? Parastes vos a pensar nalgún momento de quen ten ese espacio no que pasades tanto tempo? Podedes probar, Internet, basicamente, os donos de internet son Google, Amazon, Meta, Microsoft e Apple. O gran éxito destas empresas, e agora pasaremos a pensalo, é ser a porta de entrada de todo o que vos facedes online. Se vos poñedes a pensalo, hai algo que fagas online que non implique algunha delas? Paso para atrás, para que as teñades en presente. O sea, podedes abrir o voso móvil, intentar facer algunha cousa da que fagades habitualmente e tal. Mira, se queredes probar. Ves xente así sacando teléfonos. Por exemplo, quero mandar un WhatsApp. WhatsApp de quen é? Quero iniciar sesión en TikTok. Inicia sesión con? Google. Cal é o vosso teléfono? Moitos. iPhone. Despois, en a parte máis de traballo, está a parte de Microsoft, o sea, todos os software de documentación e tal, e despois, probablemente, se queredes comprar algo que non tedes no chino de abaixo, onde comprades? Amazon. Vale. Nada do que vos podedes facer, absolutamente nada, pasa por algunha canle que non sexa esta xente. O sea, de verdad, os invito a facer a reflexión porque é bastante forte e non somos conscientes deso, non? Entón, se o modelo destas empresas... Perdón, atención, por favor. Se o modelo destas empresas está basado na publicidade, é dicir, de que gaña cartos esta xente? De que tú estes en TikTok? Non. Esta xente gaña cartos de poder dicirlle aos anunciantes e ás marcas, mira, toda esta gente pasa todo este tiempo en mis plataformas, entonces es un sitio ideal para que tú te puedas anunciar. Co cal, o internet que nos coñecíamos hai 10 anos non é o mismo internet que estamos agora, porque agora, basicamente, o que estamos en un centro comercial, pero un centro comercial digital. Entón, a nosa actividade en liña vaise medir e van buscar cantos anuncios efectivos nos poden meter na nosa vivencia online, non? Por eso os algoritmos cambian, se inclúen esas novas funcionalidades que modifican como estamos con o noso teléfono e tamén se inclúen novos rastreos disfrazados de seguridade e demais. Por exemplo, queres iniciar sesión con el Face ID? Son datos. Non é seguridade para nós, son datos para eles. Non? Entón, todo o que se nos vende como cousas que son boas para nós é
novos xeitos de facer cartos e novos xeitos de poder ter datos para vender a outras empresas. Entón, sabendo todo isto e sabendo que estas empresas basicamente se lucran de que nos estemos máis tempo e que interactuemos máis, pasan as cousas que están pasando agora. Por exemplo, por que, se teóricamente o algoritmo me enseña cosas que me interesan, non hacen máis que enseñarme cosas que me enfadan e entón estou cabreado todo el día? Pois basicamente, porque en este rage baiting, que é ver cousas que odiamos todas, o que compartimos cos nosos amigos non é o que nos gusta, é o que nos disgusta. Vamos, eso fago eu tamén. Quero dicir, cando vexo alguén que sube un vídeo que está igual facendo ridículo, comparto ca miña colega para que se bote unhas risas e non comparto este vídeo maravilloso de unha flor que me encantou, sabes? Ao final, o que comparto é, mira o que fixo esta tía, vaya pringada, e non é, mira que chulo isto que vi, sabes? Entón, a máis interaccións, máis non lo mostran. Co cal, canto máis interactuamos con coisas que nos enfadan ou que nos fan rir ou que nos sacan esa parte como quizá un pouco máis bitchy de nós, máis non lo van a mostrar, non? Despois, cando falábamos do tema de construirse como marca e vemos como que moitas veces o algoritmo premia moito a xente que quizá se escapa ou fai un pouco ridículo ou di algo que está fora de lugar, isto que falábamos antes das polémicas, non? O sea, todo o que enfada é o que reflota un contenido e, ademais, isto convive con que nos estamos enfocadas excesivamente en como nos vemos desde fora. O sea, antes a xente non tiña tantos estímulos de como yo me veo e que es lo que la gente piensa de mí. Nos, como seres humanas, non estamos preparadas para eso, sabes? Porque antes, vamos a decir que os teus estímulos ou a túa conciencia da visión que tes de fora pois é coa túa familia, cos teus amigos, cun espello e pouca cousa máis. Algúnha foto, tal, pero agora que podo verme constantemente dende fora, que teño unha cámara na que me vexo constantemente dende fora e que ainda por riba teño opinións constantes de como me vexo dende fora e o que sucede simplemente cando subo cousas, aparte de desviar a nosa atención de aspectos máis cruciais que van máis aló dun mesmo e que ten que ver coa relación cos demais, non? Créanos unha presión tremenda sobre nós mesmas ata o punto de, probablemente vos pase, non querer subir nada que dure máis de 24 horas, non? O sea, cantos de vos tendes TikToks que están fijos ou vídeos que están fijos nas vosas redes sociales ou vos movedes máis por stories? Stories, non? Sobre todo. E se alguén está subindo como cousas que están fijas, que vos parece? Pouco friki, quizá. En plan, enseguida se sospeitan, non? De por que fai eso, que fai, como que non se entena, nada. Entón, eso ao final non deixa de ser medo a deixar unha huella digital que non mola ou incluso a generar isto que falábamos, non? O sea, non quero deixar nada aí que pode ser que provoque este tipo de reaccións das que non quero ser foco. Eu prefiro ser partícipe, pero non quero ser foco, non? Ao final todo se vai alimentando. É importante, o sea, me gustaría que como que entenderades como funciona esta roda, porque agora falaremos como de estrategias para non entrar quizá tanto nesa, non? Despois, ante este panorama no que a política non é política, os proxectos da xente, os proxectos artísticos, pois que a veces dices, non sei exactamente por que esta persona está subindo eses blogs, ou non sei por que está subindo eso, que quere conseguir, non? Como que hai unha especie de sospeita, porque agora internet pode ser unha carreira que desenvolvemos unha hipervigilancia non só para os demais, sino para nós mesmos tamén. É dicir, enseguida nos costa romper con esta vergonza porque estamos constantemente autovigilantes e sabemos que hai moito potencial de que calquera cousa que fagamos se vai a ver. Co cal, o espacio ao erro como que non está como tan, vamos a decir que negociable, non está garantizado un espacio de desenvolvemento creativo que non requira como moita visión, porque todo se pode viralizar. Entón, para min, cal é o gran risco desto? É que acabemos sendo todos iguales. Por qué? Porque estamos disociadas, estamos duplicadas. Son eu e son o eu que son na miña rede social. E máis, non son o mismo en Instagram que en TikTok, que en WhatsApp, que en Snap. O sea, son unha personalidade prácticamente en cada rede social. Estou agotada, estou desconfiada, non sei por que a xente fai o que fai. E basicamente eso como que nos desactiva, non? Como que queremos gustar porque todo o mundo quere gustar, eu tamén quero gustar, eu tamén quero ter unha imaxe online que agrade, pero o risco de desgustar é grandísimo, porque se che viraliza unha cousa
ou se te escapa algo nun directo ou o que seña, e de repente se pode generar unha polémica increíble, vamos, que xa o temos visto pois unha persona que graban en callejeros viajeros ou o que seña, no? Que te pillan nun mal momento, se sube, se viraliza e a tomar polo cu a túa imaxe e eres un meme de por vida, no? Entón, hai esta presión tremenda por molar e sacar algo de redes sociales, pero nos quita tempo todo o rato, eso nos modifica, acabamos sendo iguales porque non deixamos de ser o que funciona en internet, non? É dicir, ao final, se eu sei que o que funciona é facer según que tipo de blogs ou vender según que tipo de roupa ou seguir que tipo de tendencias, xa casi se confunde o que me gusta a min ou o que me interesa a min co que funciona online, non? Como que esas dúas cousas xuntáronse e non sempre estiveron xuntas. Pero hai xeracións enteiras que pensan que son a mesma cousa, sabes? Entón, como pode ser que nós recuperemos a nosa personalidade? Que non recuperemos ou non perdamos, non? Porque nun internet onde está cambiando todo o rato, o enfado vende, o medo a provocar ese enfado nos paraliza un pouco, pa min, e non sei se estades de acordo, que podes decirme que sí ou que non, o único revolucionario é intentar sair desas lóxicas de molar ou non molar, viralizarse ou non, e intentar consumir ou estar en internet de outro xeito. Porque fora de internet non vamos a estar. O sea, esta utopía de no, tenemos que irnos al offline e vivir sin teléfonos e todo eso, vamos a ver. O sea, a maior parte da nosa, o sea, non só a nosa actividade do que consumimos de entretemento, é que as nosas relacións se digitalizaron xa. O sea, eu non falo coa miña mamá por teléfono, eu falo coa miña mamá por WhatsApp, mándolle fotos, o sea, eso non ten ningún problema, pero hai tanta parte das nosas relacións personales que xa están, vamos a decir, digitalizadas, que é imposible escapar deso e o único que podemos aspirar é a facelo un poquinho mellor. Entón, para mí, cales son os 6 pasos ou as cousas indiscutibles para conseguir ou intentar seguir sendo un mesmo en internet? Agora vos preguntarei a ver se vos tendes algunha estrategia ou se a vos os apela algo, non? Pero o primeiro, e agora vos vou a pedir que saquedes o vos teléfono, desactivade o algoritmo nas vosa conta de Instagram ou de TikTok. Sabíades que isto se pode facer de maneira bastante fácil? Tes o teléfono? Proba. Claro, saca. Vale, para os que non sabíades se podía facer, eso podese facer. Mazo de fácil. É tan sinxelo como isto. O sea, isto que falamos de a miña páxina para ti, domar o meu para ti, e joder, que bien me conoce mi para ti, el para ti é el algoritmo. É isto do que estamos falando, que ao final te enseña cosas que a veces te interesan, a veces non. Co cal, de verdad, desactivalo é tan sinxelo como entrar ali e cambialo. Siguiendo. Ou favoritos, o que queirades. Que, como vos digo, a xente destas plataformas é xente moi lista. Entón, o que tú non podes facer é facer isto por defecto. É dicir, estades atentos por aquí, porfa? Esta xente é superlista e o que vai facer é que cada vez que entres na túa rede social, se sexa Instagram ou TikTok, por defecto vai poñer o para ti, vale? Pero é tan sinxelo como desactivalo e xa está. Estos son este tipo de cousas que a xente non quere que saibades. Pois que saibades que se pode. E se non vos apetece, isto está para eso. Despois, a miña recomendación, creade unha conta B. Unha conta B, cantas de vos tendes dúas contas? E cantos de vos son varias contas que non son para cotillear? Claro. Entón, por que habería que crear unha conta B? Para min, a miña opinión, pois para min, porque esa conta está para seguir todo aquilo que che interesa de verdad. Non a xente que coñeces, ou non a xente do teu barrio, ou non cousas que igual sigues como por moda, tal. É seguir menos xente e nada que teña que ver coa tua vida normal. Co cal, se te vas a meter a estar un montón de tempo en TikTok mirando, pois casi mellor estar mirando ali, que polo menos é algo que consideras que... E non ten que ser algo cultural no sentido de artístico, pode ser fútbol, pode ser gaming, pode ser o que queirades, sabes? Pero que sexa algo do voso interese e que polo menos se vades a estar consumindo, que vayades a estar consumindo algo que vos interesa de verdad, sabes?
Non sei se lle vedes un pouco a lógica o que estamos a falar. E nesa conta, se tú quixeras, porque hai xente que sí que quere desarrollar unha carreira online, hai xente que non, pero hai xente que sí, en nesa conta na que podes subir e explorar aquilo que tú queiras, porque ademais nesa conta non te coñece ninguén, vamos a dicir, que non a conta coa que falas aos teus amigos, que non precisamente van a ver na túa clase, que non o vai a ver a túa familia, quero dicir, que é como un espacio como máis ou menos privado no que tú si de repente queres experimentar con debuxos, ou queres subir gameplays, ou queres subir opinións de algo, ou queres subir outfits, ou queres subir fotos, o que te dé a gana, podes facelo ali. E así tes separada a túa parte, ese espacio como teu personal, de intereses personales e individuales, da conta que utilizas como para socializar, non? Entón, para min, outra recomendación, que empecemos a consumir polo menos unha vez ao día, se vamos a estar consumindo un montón, contido de máis de 30 segundos ou 2 minutos vertical, que se vai pasando. E preferiblemente que non sexa algo, o sea, que non sexa xente facendo cousas que no teu día son un rollo. Me explico. Non podo entender como pode ser que se viralicen os hauls da compra de Mercadona. Quero dicir, estou segura de que vistes as tipas estas que viven en Andorra, que o seu contenido é he ido al Mercadona, me he gastado 300 euros e esta es mi compra del mes. Entón, si de normal nos dá unha pereza que flipas facer ou xente limpando a muerte, o sea, como tipo de contenido ASMR, que de normal nos dá unha pereza que flipas, pois se nos dá unha pereza ir ao super cos avós, ordenar, recoller e tal. Por que usamos o noso tempo online vendo eso en internet? Si postos a botar moita parte do noso tempo aquí, pois realmente molaría que intentemos sair do que podemos ver simplemente facendo así e mirando para a cociña, non? O sea, non sei canto do contenido que... isto me podedes decir mellor vos, canto do contenido que consumides pode ser algo que pasa na vosa casa, igual non de maneira como tan appealing visualmente, pero xente limpando, xente recollendo, xente ordenando, xente xogando, non? En plan, en vez de xogar eu o xogo, estou vendo a xente xogando un xogo. O sea, isto pasa todo o tempo, ou xente falando, xente conversando, simplemente os mukbangs, non? Xente comendo. Quero dicir, realmente, eso, si vamos a consumir un montón de contenido, joder, pois intentemos facer algo que non podamos facer mirando o comedor, a cociña ou o salón da casa, non? O sea, si podemos acceder a este internet que nos pode enseñar tantas cousas e tantos mundos distintos, de repente ao final nos estamos conseguindo que non nos enseñen absolutamente nada, non? Despois, si podemos utilizar internet para conectar e non para desconectar, vos diría que casi mellor. Por qué? Para min, se vas a abrir TikTok que sexa cun propósito que non ten que ser un propósito demasiado elaborado, pode ser mandarlle un vídeo ao teu colega ou subir non sei que, ou buscar aquelo do que estades falando, que agora mesmo non me acordo como se chama, porque eu non quero que sexa como que parece ser que as redes sociais agora de repente teñen que ser productivas. Non teñen por que selo, pero sí que hai xeitos de convivir con elas de maneira como útil, non? Pero se entramos aí tanto para conectar como para desconectar, cando non estamos aí? O sea, porque vos, por exemplo, agora, cando abrides TikTok, para que abrides TikTok? Como mirar e xa está, o sea, como ningún obxectivo concreto, non? Claro, entón, a miña pregunta é: se estou desconectando coa pantalla e para falar cos meus amigos tamén teño que utilizar a pantalla, en que momentos non estou mediado pola pantalla? Non? O sea, ao final, estamos todo o rato usando para todo a mesma cousa e non salimos de ali. E despois, unha cousa que me parece tremendamente importante é empezar a atrevernos a facer as cousas sin saber. É dicir, ás veces as cousas están mellor feitas e mellor intentadas que perfectas. Para min, en xeral, isto é o mellor que hai na vida. E eu personalmente, me fixen unha carreira a través de facer cousas que non tiña nin idea de como se facían en internet. Ao final, tanto dentro como fora das redes sociales, para saber facer algo hai que facelo mal primeiro, non? E é verdad que cando faz cousas en redes te expós a que ese error ou esos
esas cousas que fas te den un cringe que flipas porque non che molan nada, pero é neso que facemos, sin darlle demasiadas voltas, nesa especie de conta B da que falamos, non? Eso que facemos como no noso espacio e tal, sin darlle demasiadas voltas e simplemente facemos porque nos gusta, é onde podemos atopar, quizá, certas pulsións do que nos mola. O sea, non sei cantas veces pensastes seguro en subir vídeos a YouTube. E por que non o facedes? Quero dicir, que é o que vos paraliza? Porque seguro que tendes os coñecementos, seguro que non facedes nada distinto que fan os vosos influx favoritos, ao final, pois igual me gravo jugando e comentando el juego, ou me gravo un blog haciendo cualquier cosa. Que é o que vos frena para subir eso? Pois sí, é verdad. O sea, que te dá medo? Que a xente se ría de ti? É certo. Bueno, que ao final, eso é un pouco que falamos, ¿no? De mellor feito que perfecto e o medo a ser obxectivo de rage baiting. Entón, se non rompemos esa barrera de ese sentirse observado constantemente e empezamos a facer de xeito libre o que nos apetece, quizá buscando esa conta un pouco máis soterrada, non imos aprender a facer nunca o que nos mola e non imos a adquirir moitas herramientas que despois igual non nos sirven para eso, pero que nos sirven para outras cousas, non? Quero dicir, hai unha gran parte de desarrollo, de proba e de xogo que podemos perder. E non podemos aspirar a que todo iso sexa fora das redes sociais, pero sí podemos aspirar a que sexa dentro, que sexa da maneira máis segura posible. O ideal, que a xente non se rira da xente cando proba cousas. Eso non vai pasar. Entón, postos a facelo, pois temos esas estrategias, non? Pois unha conta B, algoritmo desactivado, probar a facelo, un pouco máis soterrado, Hai diferentes maneiras. E despois, a mí me gustaría, por favor, que faláramos do tema do tempo de uso do móvil, vale? Queredes mirar canto tempo de uso medio tendes na pantalla? Sabedes onde se mira? Non saben? En ajustes, bueno, para os que non saiban miralo, teóricamente en axustes, chicas, porfi, gracias. Para os que non saiban miralo, podedes miralo en axustes, teóricamente está uso del dispositivo e aí debe aparecer tempo de uso, vale? Para os que non saiban. Non sei canta xente o ten aberto, pero canta xente ten menos de media hora. Unha persona. Menos, chicas, por favor, menos de una hora. Menos de 2 horas. Menos de 3 horas. ¿Vale? Menos de 4 horas. Menos de 5. Hostia. Menos de 6. Menos de 7? Alguén ten 8 horas de uso no teléfono? 9? Pero eso ten que ser porque te deixas algo aberto aí, ¿no? Digo, que te quedas dormida, si non pode ser. Vale. Atención, porfi. 8 horas no teléfono é unha xornada laboral. Hola. Perdón. Chicas, non pode ser que cada vez que vos diga que saquedes o móvil me perdades atención, por favor. Si non, me vas a ter que quitarles e non mola. Bueno, antes de seguir con isto, 8 horas no teléfono é unha xornada laboral, vale? Vos agora non traballades, pero nun momento dado, esas 8 horas son as únicas 8 horas que ides ter libres que non ides estar traballando ou dormindo. Vaya bajón, lo acabo de decir. Pero é verdad, o sea, 8 horas son moitas horas. Imaginadevos 8 horas currando, 6 horas no instituto, que son unha eternidade, ou ao menos a mí se me facía unha eternidade, pois máis tempo deso estamos en redes e de verdad chegará un punto no que sexa o único tempo libre que terendes e estamos aprendendo a metelo todo aquí. Entón, eu vos recomendo botarlle un ollo ao tema de tempos de uso.
que saibades que hai estrategias, que podedes poñerlle temporizadores ás aplicacións. Non vos van pechar as aplicacións como de maneira inmediata, pero vos van avisar quizá cada media hora que pasades, plan, llevas media hora, llevas una hora, llevas tanto. Por lo menos para ser conscientes, quiero decir que ao final ese recordatorio, aceptar, voy a seguir porque me apetece y ya está, ¿no? Pero por lo menos para ser conscientes de como se nos vai o tempo, porque ao final o tempo que metemos aí é tempo que non metemos a outras cousas. E cando falamos desta homoxeneización, ¿no? Se ao final todos estamos consumindo o mismo humor, as mismas referencias, o mismo contenido, os mismos peinados, todo ao final seremos todos iguales, estamos meténdolle 8 horas cada día, algúns 12 incluso, a consumir as mismas cousas, e iso vai en contra de acabar, cosa como de desarrollar outras moitas cousas que poden ser interesantes. Entón, para min, interesantísimo que tamén busquedes ou poidades buscar algo que facer sin pantallas. Isto é un rollo, e eu sei que o que estou dicendo é unha carca total, pero, ao final, facer deporte a quen lle guste, baixar o can, sentarte nun banco, comer pipas, ler un cómic, o que seña, simplemente ir a pasear, en vez de estar xogando cos teus colegas online, podes quedar con eles para xogar, sabes? Quero dicir, hai opcións de seguir facendo o que nos gusta sin estar como constantemente mediados con pantallas e sin personas. Non é para todos os días, pero, joder, podedes buscar algo desexable para ter un recurso de vez en cando, unha vez á semana, que sexa un pouco offline ou polo menos sexa compartido con outra xente que este ao meu lado, que poda tocala, que vexa como ule, que podamos rir, sabes? Que non este mediado. Entón, e despois, si todo este tempo que estades online, 8 horas, 12 horas, 5 horas, as que seña, podemos estar en canles privadas, mellor que mellor. Vos sabedes a que me refiro con canles privadas, non? Discord, por exemplo, non está mediado por algoritmo. Canales privados de Telegram non están mediados por algoritmo. O sea, todos os canales que non sirvan para meterme publi todo o tempo, pois eu creo que case mellor que estedes aí, porque polo menos estaredes cultivando os vosos intereses e non os intereses dos anunciantes. Me explico? Que iso entendo que para a xente máis adulta pode sonar como tremendamente peligroso, porque en los canales de Discord es onde pasan cosas que tal, pero o que temos que facer tamén nos é responsabilizarnos de entender como funcionan esas plataformas, sabes? Porque normalmente non son para tanto. Entón, para min, e vamos a facer unha pequena conclusión de 10 minutos e nos quedan 10 minutos de preguntas ou de intereses ou o que sei, vale? Para min, estar radicalmente online é o contrario a estar crónicamente online. Crónico é unha enfermedade radical e intencional. Co cal, é intentar estar en internet para nós e para os nosos intereses e para cultivar o que nos interesa e non para eles barra os anunciantes barra as plataformas. É o que vos digo, eu renuncio absolutamente á idea de educar os chavales en que estén offline porque é imposible, o sea, non podo estar eu, non podes estar vos e isto cada vez vai ir a máis, non vai ir a menos. Entón, o único objetivo é pasar de estar crónicamente online a estar radicalmente online. É dicir, que saquemos nós algo do tempo que pasamos, cada vez menos e que o que estemos sexa de calidad e que nos cultive certas movidas que nos interesan, non que nos estén botando calquera cousa á cara e nos pareza guai, vale? Para min, unha vez estamos aí, nada máis revolucionario que ser un mesmo e que poder mantelo, porque o que vos digo, o algoritmo non só nos bota cousas, nos modifica a nós, como nos entendemos, como nos contamos, como nos mostramos e o que buscamos. O sea, chega un punto no que é parte do noso entramado cerebral, vale? Entón, o sea, nada se pode facer máis revolucionario que intentar fuxir desa na medida do posible. Escapar deste o sea, isto como que sona moi intelectual, ¿no? Pero isto non deixa de ser un disciplinamento estético. O sea, no momento no que solo se nos permite soñar, proxectarnos e vernos dun xeito, eso é un mecanismo de disciplinamiento. E a nadie le gusta ser disciplinado, a nadie le gusta que le manden. Que pasa? Que nos mandan ou nos modifican e nos levan sin que nos demos de conta. Ese é o gran problema, porque non sabemos ou non sabíamos ata agora cales son os intereses e como funcionan as redes e por que vemos o que vemos. O sea, canto máis tempo pasamos ali, máis disciplinadas estamos. E vamos, a mí non me gusta ser disciplinada con 28 anos, menos me gustaba con 14, 15, 16, 17. O sea, vos lo digo que non me gustaba que me mandaran en absoluto e me sigue sin gustar agora. E o único que podes facer
para que non che manden online non estar ou estar mellor. Non hai outro xeito. Entón, alí, e solo alí, nese lugar propio que estábamos falando, esa conta B, esa canle privada, ese sitio onde non onde podo entrar como quizás para consumir o que me mola ou para conectar nun momento dado ou desconectar, pero desconectar vendo o que me interesa a min e sin que me metan o que non me interesa. E aí onde podedes topar con algo que vos poida motivar, onde podedes encontrar como ese clic que quizá vos axude a facer carreira ou non, ou a topar un interese novo, a topar un videoxogo novo, a topar unha influencer nova que che mola, ou se eres unha persona destas que lle mola moitísimo o turismo e viaxar, pois a topar ese sitio que quizá soñas con el e despois dentro de 10 anos poderás ir porque descubriches nun vídeo, Eso pasa, en internet seguen pasando todas esas cousas lindas, o que pasa é que temos que saber buscalas porque cada vez é máis complexo que non nos metan o que lles interesa a outra peña e non a nós, vale? Entón, ese lugar propio, como falábamos, non ten por que ser un lugar offline, pero o que ten que ser, seguro, é teu. Por iso falamos de que nese sitio non o xuntes coa túa vida normal, no sentido de que non sexa o sitio onde vas a falar cos teus colegas, sabes? Ten que ser teu e exclusivamente teu, unha habitación propia, pero unha cuenta propia online, basicamente, ok? Entón, ese lugar é ese lugar que é un espazo de proba e de erro e de xogo fora das lóxicas de molar, non molar, me van a hacer bullying, me van a decir algo, non sei que, non sei cuánto, porque ese medo é un medo do que non é fácil sacarnos, vale? Eu creo que sí que a diferencia xeracional máis grande que temos agora é que no noso momento, cando empezamos en internet non o vía ninguén. Te vían como físicamente no teu cole, na túa casa e tal, pero internet era ese espacio onde non te vía nadie. Agora é todo o contrario. Internet é ese espacio onde estás hipervisilado e estás constantemente en risco de que te vexa todo o mundo, que a vez é algo que quero, pero non quero que xenere disgusto. ¿No? Entonces, sair desas lóxicas de molar, de viralizarse, de que a xente lle guste, que non chegue, é necesario para desarrollar unha personalidade e esa personalidade mantela é, para mí, o que significa estar radicalmente online. Para min, molar sempre vai despois. Quero dicir, para facer algo que mole pasado mañá, teño que empezar a facelo hoxe. Entón, para mirar atrás e que mole, teño que empezar a facer agora, teño que empezar a facelas guai. Entón, para min, isto é estar radicalmente online e espero que vos parece interesante. Vale, imos con preguntas. Vexo caras por aquí que haces cara de susto. Alguna cousa máis? Eu gustaríame coñecer un pouco o que vos interesa e saber se vos sirve ou non vos sirve, máis ou menos o que falamos. Hai por aí unha pregunta? Buenas, moi interesante o comentabas, enganchando co que comentabas de, digamos, espacios un pouco máis pechados como Discord ou Telegram, tiña dúbidas de que tal Reddit nese aspecto? A ver, a movida de Reddit é que non creo que existe unha plataforma blanca, no sentido de que en Reddit hai moderadores e, por exemplo, acaban de condenar a xente do... Bueno, se nos ponemos a mirar os yanquis, que sempre é a un sitio onde nunca hai que mirar porque é sempre todo mal, se nos poñemos a mirar aí, xusto unha das primeiras... Creo que era unha das cabezas do corpo político de Trump, antes era unha das xefas da moderación de Reddit. O sea, cando falamos de comunicación política, estrategia política e disciplinamiento e tal, estamos falando desto, ¿no? Que hai certos sitios de discusión que non son tan blancos ou neutros como parecen. Por iso estamos falando de canles pechadas, de acceso pechado, sabes? É dicir, é o meu grupo cos meus colegas ou coa xente coa que xogo a Play, sabes? Non é un grupo de discusión aberto e anónimo onde pode falar máis ou menos todo o mundo e entra en moderación externa. Porque, ao final, a moderación externa parece ser moito algoritmo. E ao final tamén nos olvidamos de que o algoritmo, en certo modo, detrás do algoritmo hai personas que tamén deciden o que vai e o que non vai, sabes? O sea, é un mecanismo un pouco máis rudimentario,
pero sí que hai certas canales que siguen sin ser neutras e nunca van a ser, e que o objetivo non é que os señan, sabes? Entón, eu cando falo de canles pechadas, falo de grupos controlados que teñen un interese común, sobre todo. E a conversación vai como por outro lado. O sea, quero dicir, preferiblemente forocoches, no, sabes? Pero Reddit e forocoches se parece un montón. Certos grupos de discusión. Entón, cando falamos de recomendacións de canles pechadas, sobre todo eso, ¿no? Como grupos de discusión cun tema común e moi específicos. Máis cousas? Máis preguntas por ali? Hola. Hola. Eu quería hacer unha pregunta en relación un pouco ao que falabas no comezo, de que antes internet era un lugar onde era agradable estar e agora xa non. Sí. Acércate máis a mí. Perdón. En lugares como, por exemplo, Twitter, que agora é imposible estar, non? Entras e o teu para ti é como unha cosa supernazi, reaccionaria, horrible. Eu quería preguntar se tiñas como algúns tips para identificar patróns que se repitan agora de dog whistles e todo este tema en contido que parece inofensivo, pero que non o é, como unha especie de manual para identificar e detectar a tempo de saber como afastarte de ese contido. Vale, o sea, pues si queres explicar ao resto da xente o que é dog whistle, igual les axuda a enganchar a conversación. Como unha mensaxe velada que te está contando unha cousa, pero que en realidade é algo que te está contando, por exemplo, recientemente todo o tema do fenómeno Terian, ¿no? Que en realidade era como, claro, bueno, es que primero le dijimos a los niños que podían transicionar e agora pueden ser un gato, sabes? Sí. Cousas nesa liña. Vale, a ver, eu creo que o gran problema que... Isto é como prácticamente un taller ou unha movida aparte, ¿no? Pero que seguro que terendes. Aquí, ao largo da fin, hai programadas conversacións que van máis centradas en estrategia política digital, ¿vale? O que sí, creo que o gran problema que estamos enfocando, o sea, que afrontamos a día de hoxe é que a política non se vende como política. Co cal, antes había como un marco compartido político no que entrabas ou non entrabas. E o problema que temos agora é que a política se disfraza de lifestyle. Vale? Co cal, eu non che estou contando que hai que votar al PP ou que hai que votar a Vox porque tal, porque cual, pero che estou contando que, mira, yo me he comprado 5 Ferraris e tal, porque me fui de allí, porque aquí el que trabaja mejor en meritocracia e ta. O sea, realmente, o que temos que estar como super atentos é cando nos están intentando meter ideas políticas de modo de lifestyle. E tamén, cando vemos noticias como a do Terian, que salen de repente, no sé de dónde, y no sé por qué se está hablando tanto, y de repente mi abuela me está preguntando lo que es un Terian, ¿sabes? Esas noticias como que salen como setas, ou esos bulos que salen como setas, normalmente o que pasa é que hai xente que está traballando para que eso saia, ¿sabes? Quero dicir, hai que pensarlo como con perspectiva. Canto me costa a min que as cousas se fagan virales ou canto me costa a min que se fale do que eu quero falar. Entón, se de repente se está empezando a falar dunha chorrada descomunal de xeito masivo, hai que meterlle un pensamento que é o que está pasando no outro lado que me están querendo tapar, ¿no? Para min, sobre todo, para que eso non pasa por desactivar o algoritmo nas plataformas que falábamos antes, porque entón ese contenido patrocinado non te chega, sabes? Entón, no momento no que tú solo sigues... Bueno, Twitter non sei como funciona tanto, porque hai tempo que non estou, hai como 10 anos que non estou, e creo que cada vez é como máis terrible, ¿no? O tema dos pagos, e que a xente paga por posicionar os tweets, e, bueno, como que xa é absolutamente unha barbaridade. Entón, creo que sí, debería seguir habendo esta opción sin ser de pago, a desactivar os algoritmos, ¿vale? E despois, non nos podemos olvidar de que os trending topics e as conversacións se compran. Que non é nada diferente ao que pasou sempre, porque de toda a vida os partidos políticos e as grandes plataformas tiveron estreita relación con creadores de contenidos, medios de comunicación e artistas. Eso pasou sempre. O que pasa é que eso antes como que se coñecía e as redes sociales como que parecía que era un lugar que eran libres deso
E agora como que é imposible non participar en redes e hai como unha... Para a xente se sorprende, ¿no? De que de repente ese tipo de cosas pasen en redes sociales, cando realmente pasaron toda a vida. O que pasa que nos disfrazaron as redes sociales de ese internet como ese sitio al que vas a descubrir, a conectar e como un espacio como de dibuixo libre, ata que empezaron a dar cartos e xa non é tanto. No momento no que se fixeron necesarias, fixeronse negocio. Co cal, temos que ver tamén onde nos informamos tamén, sabes? Porque non sempre as redes sociales son o sitio para informarse. E non sempre as redes sociales son o sitio para comunicar. E non sempre as redes sociales son o sitio para estar para todas as cousas. Entón, para min, a estrategia clave para identificar eses dog whistles é non estar sempre. Buscar outros medios, de contraste, ¿no? Porque no momento no que tú estés solo un sitio polo que te chan as cousas, identifiques ou non identifiques, te la van a colar, sabes? Entón, sair desas lógicas do algoritmo e informarse fora da pantalla me parece como unha estrategia básica para que non se pase. E despois, poñerlle ollo a por que de repente salen noticias como setas que realmente non tienen mucho sentido. Hai que poñerlle moito ollo a eso porque normalmente, é o que falamos, están tapando outra cousa, non? E despois, hai que ter tamén moito problema coas proclamas que parecen inocentes pero non o son. Nos, por exemplo, poñemos sempre o exemplo da Dana e poñemos sempre outro exemplo que pasou tamén en unha medio catástrofe, non sei, dos trens e tal. O sea, cando ves como unha proclama como estas de solo el pueblo salva al pueblo, que de repente ves a xente que nunca se posiciona políticamente, como pode ser unha influ, jamás hace posiciones políticas e de repente a ves poñendo esas cousas, esas proclamas, normalmente, se tiras para baixo a ver quen as fixo, pois probablemente un grupo radical, sabes? Hai moito estudiado, pero pouco coñecemento popular de como funcionan ao final, o posicionamento en redes sociales funciona moito por linguaxe. Entón, as palabras que eu uso, o que escribo, o que eu busco, é o que despois se replica no meu buscador, etc. Entón, as palabras que usamos para describir as cousas son super importantes. Co cal, cando pasan estas proclamas, que de repente as mismas palabras se repiten unha e outra vez, é como se se abrira un túnel no que de repente se empeza a volcar ideoloxía política a muerte a través dunha consigna. Non sei se me estou explicando. Entón, cando empezamos a ver ese tipo de consignas, é importante empezar a mirar de onde salen. Porque ás veces, sin querer, repetindo según que tipo de lemas, inda que sexa con unha intención totalmente distinta, o que estás facendo é como agrandar un túnel no que están pasando moitas cousas coas que tú probablemente non estés de acordo. Sabes? É como estás abrindo máis a porta porque a xente pensa, porque as máquinas pensan que a xente lle interesa e entra. Entón, é importante saber as palabras que usamos para contar o que contamos e as palabras polas que nos chega o contido que nos interesa. Non sei se... creo que máis ou menos non sei se te axuda, que máis ou menos vai por aí. E isto acaba de ser un peñazo sideral. Podemos ir a outra pregunta. Sí, por favor. Ola, eu quería preguntar en relación co que estábamos falando da compañeira, que, claro, se modificas o algoritmo para que só te saian as persoas que ti sigues, sí, libraste do contido patrocinado das persoas que non sigues, pero pode haber contido orgánico que, como ti dis, se disfraza de lifestyle dentro desas persoas que seguimos e que ás veces non somos capaces de detectar. Como poderíamos facelo nese caso? Porque non se trata de anuncios como tal ou non... A ver, facelo nese caso é non seguir a certa xente, sabes? Quero dicir, non... O xeito no que a xente vive a súa vida non deixa de ser político, sabes? Isto é así. Non nos vamos a librar de consumir contenido político porque é que María Pombo se vaya a vacaciones a Santander es contenido político, sabes? Hai cousas das que non nos vamos a librar, que, por exemplo, que a min isto é unha cousa que me fascina, que os influencers xa digan como as veces a cara perro, dame like a esta publicación e compártela porque me tengo que pagar unha casa, que isto, Carlos Peguer, hai 2 días tal, era a movida, é unha cosa tremendamente terrible. E non nos vamos a... hai certas cosas que non nos vamos a zafar.
o único xeito de zafarse é tirar o móvil ao mar, sabes? Quero dicir, e ainda así verías series, e ainda así verías, o sea, a vida é política. Entón, hai certas consignas políticas das que non nos vamos a poder quitar. O necesario é poder facelo dende unha mirada crítica, sabes? E é moi difícil desarrollala si estás como, o sea, polo menos o foco do taller é que é moi difícil desarrollar esa mirada crítica si estás naturalizando todo o tempo. O sea, eu non creo que sexa posible librarse deso. Eu creo que o único que é posible é aprender a velo. E ao final tú podes decidir a quen sigues e a quen non sigues. Porque temos naturalizado que tú cando empezas a seguir a xente teñen que ser personas. E non teñen por qué. Tú podes seguir proxectos artísticos, podes seguir museos, podes seguir equipos de fútbol, podes seguir... Quero dicir, non tes, o sea, un xeito fácil de vivir é deixar de seguir xente. Non? O sea, que non sempre houbo tal cantidad de influencers e líderes de opinión. Entón, un xeito fácil de escaparte deso é non seguir personas. Sabes? Que ás veces como que se nos olvida que é unha opción. Non sei se te axuda un pouco con eso. Podes seguir medios de comunicación, podes seguir, pois, eu que sei, fundacións, podes seguir asociacións para informarte mellor, se é realmente o que queres. Ou simplemente intentar seguir cousas que teñan que ver cos teus intereses. A morte. E xa está. E non máis. E escaparnos podo escapar. Vale. Mais cousas? Vou ben de tempo? Sí, unha pregunta. Sí. Unha máis? Por aí? Non hai ninguna? A última? Bueno, pois nada. Pois moitas gracias. Gracias, Marina. Nada, vou a subir un segundo. Espero que vos servise para que a ninguén lle gusta que o enganen, a ningún lle gusta que lle digan o que ten que pensar, e aínda que sexa bastante información, creo que é útil que vos quededes con algunhas cousas, porque nas redes sociales, en internet, están continuamente enganándovos e non vos dades conta, entón é interesante. E nada, seguide tamén a Prado Rueda con achadas e agora imos a ter un descanso que vai a ser como por aquí, ali tedes o baño, un descansiño de 10 minutos, 15, e despois, para rematar a xornada, isto acabámoslo de decidir, imos a poñer unha serie que dura 11 minutos, que está feita para TikTok, é un poquito de terror, pero bueno, non dá moitísimo... A ver, tedes medo ou algo? Non? Aquí? Vale, pois faivos gracia. É unha serie feita para TikTok, 10 minutos, o sea, que dades unha volta,